Bueno, en primer lugar, como todos y todas conocéis, hay una sentencia de primera instancia que, si no recuerdo mal, fue en junio. Y bueno, es una sentencia que en este momento está en recurso. Pero bueno, yo quiero manifestar primero, la trabajadora era delegada sindical, por lo tanto representante de los trabajadores y trabajadoras en la empresa Vitrasa. Como todos y todas conocéis, ha sido condenada a 15 años, igual que su pareja. Pero la condena que se establece sobre la trabajadora, a nuestro juicio, se basa única y exclusivamente que era la pareja del supuesto autor. Y digo supuesto autor porque la sentencia está en fase de recurso. Esto lo decimos porque, una vez vista la sentencia, no se acredita a nuestro juicio ni indicios ni pruebas concluyentes. En el caso de Patricia, simplemente se basa en que era la pareja del, como decía antes, supuesto autor. Nos parece, independientemente de todo lo que acabo de decir, el fallo de la sentencia no se le aplica ni a personas terroristas. Nos parece una auténtica barbaridad. Y da la impresión de que esta sentencia está mandando un mensaje al movimiento sindical de quietos todos y todas. Y me quedo ahí. Nós temos desde a nosa central sindical, ¿no? E bueno, aquí en conxunto as tres centrales sindicales, pues consideramos tremendamente injusta esta 15 anos de prisión para unha trabajadora de Vitrasa acusada como en lugar por dous motivos, ¿no? Que a trabajadora sostén a súa inocencia e nos a creemos, e segunda, pola ausencia de probas suficientes que motiven este fallo judicial que foi recurrido por parte da traballadora. E porque tamén temos que ler a sentencia nun marco dun longo conflicto como foi o conflicto de Vitrasa, que foi epicentro, vos sabedes, os medios de comunicación, ¿no? De loitas contra a perda de dereitos e o empobrecemento dos salarios. Temos que decir tamén que esta escalada de tensión foi provocada tamén pola intransixencia da dirección da empresa de Vitrasa, que se negou a dialogar tamén ca complicidade do Concello, que optou por o personal en xeral de Vitrasa, ¿no? E esta condena ten un claro carácter exemplarizador e disciplinador, porque non só se castiga a unha persoa, ¿no? Sino que se envía unha mensaxe clara a todos os traballadores, non de Vitrasa, ¿no? Sino aos traballadores, ¿no? Si vos rebelades, apagaredes, facendo parte dunha estrategia deliberada de criminalización da loita sindical. E imaginemos por un momento o impacto desta condena. Privación de libertad separada da súa familia e da súa entorno. Unha vida tronzada por unha sentencia que atepón a protección dos bens materiais por riba das persoas. Eu pregunto, hai algunha sentencia equivalente contra algún pola morte de traballadores e traballadoras en accidentes laborais que poden ser evitados, como se ten demostrado? Nunca houve unha sentencia judicial contra algún patrón de danos provocados na saúde laborais. Psicolóxicos ou económicos, nada máis e nada menos por un empresario retencións salariais, contratos precarios, e a estes feitos sí que arruinan vidas, porque non se castigan ca mesma contundencia estes feitos que non só arruinan ao traballador, sino tamén arruinan as súas propias familias. E non son preguntas retóricas, é a realidade, non? E a realidade que me gustaría que algún día tuviera tamén resposta, non? Porque a resposta demostra como seguimos padecendo unha xusticia
embudo. A parte ancha ao servicio dos de sempre e coas estreiteces máis duras para os de baixo. E isto non é lawfare, non é lawfare, que agora está a falar do lawfare. Isto é a bella injusticia, que dos de sempre contra os... Pero unha cosa que queremos manifestar tamén firme, sempre dos traballadores e das traballadoras en defensa dos dereitos sindicales e por da inocencia e defendendo a esta compañeira, pero non só defendendo a esta compañeira, sino tamén facendo unha denuncia pública de como actúa a xusticia en contra dos traballadores con unha ligereza impresionante que non lle como actúa de outra maneira moito máis contra empresarios e patróns que actúan como auténticos, non vou dicir criminais, pero sí con unhas políticas que criminais non utilizaría ese término, pero sí que utilizan a súa e lucro nin a vida, nin a salud, nin os dereitos dos traballadores e das traballadoras. Comisións Obreiras, por suposto, apoiamos as palabras ditas e a ver como lle sumo algo máis o que les acaban de decir. O conflito de Vitrasa creo que vivimos todos e todas os que estades aquí. E nós, os tres secretarios xerais, tamén estivemos non tanto como a parte sindical da empresa, da que falaron os compañeros, pero tamén participamos en distintas xuntanzas, estuvemos cos nosos compañeros e compañeiras, etc. Esta compañera da que estamos falando era unha delegada sindical. Unha delegada sindical que, como ben se comentou aquí, tiña que facer o seu traballo, a parte do da empresa, que era conducir un autobús, tiña que falar e enfrentarse a situacións moi complexas. Estamos falando que foi unha folga moi dura, donde houbo momentos moi delicados que viviron os traballadores e as traballadoras. É dicir, esta compañeira tiña unha doble mochila. Tiña a mochila do seu traballo diario e tiña a mochila de ser representante dos traballadores e traballadoras. Nunha parte da sentencia acusan a Patricia de que mentras o outro condutor colleu un extintor e apagou un fogo, que, por favor, ante situacións complexas, ante situacións límites, alguén pode decir que todo o mundo... Alguén pode coller e decir que dende o momento que esa persoa ante unha situación este é un exemplo máis do que decían os compañeiros, de que non se plasmou desde o noso punto de vista como é que suceden as cousas, cal era o escenario difícil que estaban a vivir os condutores, as condutoras e, sobre todo, os representantes dos traballadores e traballadoras. Non foi unha situación fácil, foi moi difícil. E achacar a nosa compañeira de que cometeu un gran delito porque saiu do autobús é un exemplo, é un exemplo que cando leín dice complicados e o mellor si houvese quedado dentro, houvese pasado algo, houvesen dito sabe, decir o que decían os compañeiros, Vigo, cidade obreira por excelencia. Sabemos o que levamos os accidentes laborais